tal, amigos, como están? Benvidos un día máis ao Atrápame se podes nesta semana especial na que xogamos hoxe en favor de Dano Cerebral Galicia por 2.000 euros. Carla, Pili, a tripitidora. A que ten que estar sempre Carla, que é a debutante. Casi somos profesionais. Exactamente, sí, xa. Xa está. Fai no ben a rapaz, Pili? Moi ben, moi ben. Na cociña estes días, que? Que é o que adoita ver? Pili, contame. Na miña casa, o típico bacalao con coliflor, por suposto. Bacalao con coliflor. É o poliño da casa. É poliño da casa. Carla, contame ti. Na miña casa non hai unha tradición en concreto, hai 75 platos, eso sempre. Sí. Pero nunca repites, cada ano unha novedad. Unha vez hai cabrito, outra vez hai merluza, pero que ten que haber seguro 75 platos. De primeiro. Despois Despois xa o segundo, postre, digestivo. Fame non se pasa. Eu, fame de pregunta, non quero que pasedes. Así que comezamos. Tempo. O 28 de decembro temos que estar alerta para non ser un santo Inocente, correcto. Inocente tamén se declarou Poncio Pilato, que deu a elixir entre liberar a Xesús ou a... Quen era o outro? Xesús ou... Barrabás ou Barbadás. Que concello está en Ourense? Barbadás, é correcto. A barba das baleas é o que lle serve a estes animais para... pescar. Bueno, para comer. Para pescar, para comer, porque como non teñen dentes, amañan coas barbas. É correcto. Moi ben nesta primeira fase na que todos os puntos van a unha saca común. Cantos sumaron entre as 5 parellas? Comprobámolo. 950 puntos, que son os de arranque para as 5 parellas na vindeira fase. Chegan xa os retos. Pois chegou o momento de retar de Pepe José Luís. A quen escolledes? A vos. Vale. Aí están as veciñas. Vale. Pois se non quedou claro, así, ti. Si, además, que apuntounos co dedo, Co mismo que collo en casa e aproveito o último que me queda. E que tema? Lugo, Ourense ou Pontevedra? Ourense. Ourense, a primeira por 20, con música, tempo. Unidevos ao de raíces ourensáns Julio Iglesias. Me va la vida, me va la gente. De aquí y de... E de allá. ¿Cómo é? Como esa? Me va. ¡Vaya! Me va la vida, me va la gente de aquí y de allá. ¡Ay, comprobamos! ¡Vaya! Pili, fantástica. Te quiero. Carla, correcto. Logo da de 20 venga de 30, tempo. En que praza de Ourense se pode ver o famoso Belén artesanal de Arturo Baltar? Controlos de Ourense, Pili. A Praza Maior de Ourense. Na praza, aínda que vola puxeron os cociñeiros, non é a de Comede, é a de Cosmede. Na praza de San Cosmede. E a derradeira da quenda de máis valor 50 en xogo, tamén con música tempo. Se hai unha provincia de Galicia que pode apropiarse desta canción de refrescos é Ourense. Aquí no hai... Playa. Aquí no hai playa. Vaya, comprobamos. Aquí no hay playa. Aquí no hay playa. Vaya, aquí non hai praia. Hai praia, en Ourense hai praia, o que pasa que queda por Nigrán. É correctísimo. Carla, Pili, retades vos agora. A quen retamos, Pili? A quen retamos? Estrategia. A mí isto do dedo non lle perdona, Pepe. Pois dalle a Pepe. Agora vai... Señala. A estes dos. É o que se di, onde as danas levan. Pili, Carla, que tema? Lugo ou Pontevedra? Lugo que son os dous de Pontevedra. Mira que lista. A primeira, a de 20 con música tempo. A ver se lembrades a que cantou Lucía Pérez en Eurovisión. Y ahora que me quiten lo... Bailado.
Oh, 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 oh. Comprobamos, oh, comprobamos. Sempre un placer lembrar a do Incio, é correcto. 30 na do medio da quenda. Tempo. Verdade ou mentira, no concello de Lugo hai un lugar chamado Xesús de Nazaret. Eu digo que sí, verdad? Venga. Parroquia, lugar, sitio. Concello, parroquia, lugar, sitio. Concello de Lugo. Lugar de Xesús de Nazaret. Aí dixeste lugar, sí. Sí. Na parroquia de Bóveda, é correcto. E imos coa derradeira da quenda de máis valor. Hai 50 en xogo, o tempo. E trae música. A ver se adiviñades esta dos novos talentos lugueses Diego e Ander. Non sei que pasou na feira de Nadela. Non me biches, non. Eu ca roupa. Bella. Por rima diría bella, está claro. Comprobamos. A ver, non rima. José Luis, Pepe, hai dúas cousas que dicir. Para a rima era millor bella. Pero para ir á festa de Nadela, en cadra de Sí, millor a sí, nova. Bueno, foi así. A rima é así, non vos la podo dar por válida. Esta foi a piña. E cas outras 4 parellas facemos 2 cuartetos. Como quedan as dobres parellas para hoxe? Pois atención porque temos dobres parellas repetidoras. Juana Tei, Polo, Durán e Carreño repiten como cuarteto. Esta vez acertamos todas, ¿eh? Pero atención porque hai un novo cuarteto a que enfrontarse. Carla e Pili teñen agora a compañía de José Luis e Pepe. Xa sabedes que os que agora sodes parella, logo haberá que loitar por gañar. Agora hai que chegar a máis acertos que a outra parella, ou outro cuarteto. Antes de nada dou a solución e outra que non o é. E logo fago a pregunta. E tedes que activar o pulsador que corresponde coa resposta correcta. Saudamos a Ximena, Flavia e as curmás tamén. Opcións. Daniel Polo Abad, Daniel Polo Monte. Tempo. Cal é o nome completo de Dani Polo? Quen é? Vámonos. Sí, quen é? Sí. Abad. Abad ou Monte? Eu non sei quen é. Eu por eles, que eu non sei quen é. Non sabes quen é? Non. A ver, pois Dani, a ver, explícalle ti como é. Explica. Tan encantado. Estiven antes dicindo, miña nai é super fan túa, non sei que. Pero non me dixeches os apellidos, tío, Son teus. Daniel Polo Abad. Igual. Confirmou que é correcto. Volvemos con Pili, José Luis, Pepe e Carla. Opcións. Ameixas a mariñeira, rabo de touro. Tempo. Cal é o prato que mellor cociña Rocío Durán? Eu digo ameixas. Eu diría meixas. Ameixas. No, outro Pili, outro. Aí está. Ameixas a mariñeira é correcto. Ai, que ben. Non te invitas. Non te invitas. A ver, tamén vos vou dicir unha cousa. É correcto, había que probar, pero bueno, vámoslo deixar así. Mais Ollo, Pili, Pepe, José Luis, Carla, que se acertades, vémonos nos chanzos. Vai, a ver. Opcións. Caganer, caganén. Vale. Tempo. Como se chama a figuriña típica dos Beléns de Cataluña? Dale, caganer. O caganer ou caganet? Cagonar. E tan, é correcto, sí. Parabéns. Pepe, José Luis, Carla, Pili. Vémonos nos chanzos. E aquí estamos con Pepe e José Luis, que van tratar de cociñar unha fase dos chanzos extraordinaria. E logo temos a Carla e a Pili, tamén dispostas a chegar ao máis alto dos chanzos, xogando a favor de Dano Cerebral Galicia. Este é o momento en que eu arrimo 1.500 euros ao que xa tiñamos no bote
xogades por 3.500 euros. As primeiras preguntas para Pili e Carla. A bebida típica do Nadal, que se elabora con mazás e é moi popular en Asturias, é... A sidra. Sidra. E é... Luz no chanzo. Volvemos con Carla e Pili. Segundo a tradición, de que cor temos que estrear unha peza de roupa para ter boa sorte no novo ano? Vermella. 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 Sodes moito de poñer cousa vermella no... No, así Eu nos non, vai. eu non. Non todo mal porque é correcto. Ah, que ben. Para o 3. Carla, en que país europeo comen o bolo rei, un doce similar ao noso roscón de reis? Os repous en Portugal. Portugal. No, bueno. Dime, Diti. Portugal. Portugal, Portugal. bolo rei, é correcto. Luz no chanzo. Pili Carla, vou con vos. En que concello que se autoproclama o kilómetro cero de Galicia se poden visitar as xa famosas aldeas do Nadal? De Melide. En Belide. Melide. De Melide. Non cho vai tomar a mal, José Luis, porque lle convén. No, claro. Porque é no del, é en Lalín. É en Lalín. Mira, ali que sin decir, foi Oportunidade para Carla e Pili. Que club de baloncesto español organizou entre 1981 e 2004 o torneo de Navidad? Español, baloncesto, cantas palabras raras. Español, baloncesto. E baloncesto... Barcelona, Real Madrid. Non sei. Bueno, aí dixeches dous. Só lo vi que decir un. Real Claro. Madrid. Que club de baloncesto español? Pois o Real Madrid, Terá ben. baloncesto, Real Madrid. ou non? Sí, ten, muller, ten. Bueno, pues... Ten baloncesto Real Madrid? Ten. É correcto, Luz no chanzo. Empatados no chanzo 4, para poder clasificar para a final, non abonda con acertar. Na mesma rolda ten que fallar a outra parella. Así que abrimos rolda na quenda de Carla e Pili. Que actriz famosa por sair na serie Aída protagoniza a recentemente estreada película Verano en diciembre? Eu, a única que me sei é Carmen Machi. Carla dixo Machi. Carmen Machi e dixo ben, é correcto. Polo tanto, Pili, Carla, parabéns, so de las finalistas. Luz no chanzo. Chega o minuto final. Pois aquí estamos con Carla Núñez, con Pili Pampín, as dúas dispostas a levar o bote en favor de Dano Cerebral Galicia, que está en 3.500 euros. Sabedes que hai que contestar ben a 5 preguntas en 60 segundos. Parece pouco tempo, pero hai tempo de abondo como para non acertar a primeira, dar polo menos 2 voltas, e se pasades, pois máis rápido que paso a seguinte pregunta. Veña. Os temas doxe, Carla, Pili, son estes. Temos Cea Noiteboa, música, predicións, cine, contos. Comeza o minuto cando mo digades. Uf, damos e veña. Tempo, que ave é habitual nas ceas de Noiteboa no Reino Unido? Ave. Sí. Paso. De que popular cantante estadounidense é a canción de 2019 Christmas Tree Farm? Paso. Con que nome se designan os 12 primeiros días de xaneiro que predín o tempo que imos ter nos 12 meses do ano? Paso. Paramos. Coñecemos xa as 3 primeiras preguntas. Aínda quedan 37 segundos, temos moito tempo por diante. Retomo coa cuarta das preguntas. Vale. De acordo? Tempo, que actor protagoniza o clásico do Nadal en branco e negro La mujer del obispo, de 1947? Marlon Brando. Non. Que galego é o autor do libro Contos de Santos e de Nadal? Santos. Pasamos. Paramos. Xa coñecemos todas as preguntas. Retomamos
Tempo. Que ave é habitual nas ceas de noiteboa no Reino Unido? Un ave. O capón. Non. De que popular cantante estadounidense é a canción de 2019? pavo, coño. Christmas Tree Farm. María María Carey. Carey. Non. Que nome se designan os 12 primeiros días de xaneiro para predecir o tempo? Meteorología. Non. Que actor protagoniza o clásico do Nadal, La mujer del obispo, de 1947? Galloso. Galloso podría telo feito si fora un remake máis adiante, pero no 1947 era Cary Grant. O libro Contos de Santos e de Nadal é de Otero Pedrallo, Don Ramón. O que comen habitualmente no Reino Unido, que vai ser, Pili? O pavo, claro, é o pavo. É o pavo, é a canción Christmas Tree Farm, é de Taylor Swift. Os 12 primeiros días do mes de xaneiro son as sortes ou témporas. De calquera maneira, parabéns. Sí, parabéns, que bonito. Grazas a vos van 1.000 euros para Dano Cerebral Galicia. Podemos. E ollo, porque temos aí un bote de 2.500 euros que mañá podede ser as que llodeades a algunha asociación que ben o merece. Así que agardo por vos, Pili, Carla, e tamén por todos vostedes, aquí, nestes especiais atrapados. Amoriño, amigos.